para que se una a nos quen queira. Esta noite na bandeira entraron tropas inimigas, imos en busca da vosa axuda para que nos axudedes a extinguilas. Non queremos que ninguén o perda, por iso traemosvos esta nova. Convertiremosvos en xenerais, que é o que máis mola. Aprenderedes a portar a espada, e algún collerá o fusil, para que no entroido da bandeira as tropas inimigas comecen a fuxir. Díxome xa un paxariño que moitos de vós estades alistados na gran escola de xenerais, quenes daqui están apuntados. Demostradelle aos compañeiros e tamén aos profesores que no ámbito da rima vos pronto seredes los mellores. Oigan, señores, digan todos a mi voz: viva o Colexio Ramón de Valenzuela, viva a Escola de Xenerais Unida e que viva a música e